Ribeira xa se prepara para unha nova cita solidaria. A Cruz Vermella organiza este 7 de decembro unha andaina destinada a recaudar fondos para que ningún neno do municipio se quede sen xoguetes neste Nadal. A Cruz Vermella de Ribeira presenta este ano unha nova iniciativa solidaria para que ningún neno ou nena do concello quede sen xoguete nas vindeiras festas. Trátase dunha andaina solidaria que se celebrará o vindeiro 7 de decembro cun percorrido adaptado a todas as idades. A presidenta da Cruz Vermella presentaba así a actividade. Quero vos comunicar unha boa nova. O día 7 de decembro organizamos unha andaina con recorrido variado. Para as que anden pouco 6 km, para as que anden un pouquiño máis 12. A andaina ten un obxectivo claramente solidario. Esta andaina é para recaudar cartos para comprar xoguetes para os nenos máis necesitados do noso pobo. A inscrición terá un custo de 10 euros que se pode realizar a través das redes sociais ou directamente na sede da entidade. A inscrición son 10 euros e pódese facer como facede a xente moderna por as redes sociales ou vir á casita de Cruz Roja e ali ao momento anotaríamos. Ao rematar, está todo planificado para que os participantes poidan gozar dunha boa recompensa gastronómica. Ao final habrá unhas paellas para degustar. Co mismo precio que se fixo o recorrido, dáseñe un plato de paella a xente. O que non queira andar e queira vir probar a paella, maravilloso. A alcaldesa María San Pedro acompañou a presidenta durante o anuncio e non dubidou en destacar a importancia da iniciativa, así como tamén mencionar a accesibilidade e beneficios cos que contan esta actividade. A Cruz Vermella un ano máis pois quer poñer nestas festas de Nadal o seu graniño de area. Eu creo que é unha actividade fantástica, non só para que vayamos a camiñar os maiores, sino para que fagamos esa actividade en familia. Estamos a falar de que un domingo pola mañá temos pois esa andaina, coñecedes que os paraxes que temos en Ribeira para camiñar e para coñecer pois son únicos, son moi agradables e dende logo dan esa opción non para os que queiran facer os 6 km e para os que queiran facer 12 km, polo tanto digo que é unha andaina moi accesible para poder ir en familia, para poder ir un pouco máis en modo profesional. Pero, sobre todo, puxo o foco na finalidade solidaria. O máis importante de todo é aportar pois o noso graniño de area tamén a esta causa tan bonita que impulsa a Cruz Vermella para que ningún neno nin ninguna nena de Ribeira pase unhas navidades en xoguete. Creo que son 10 euros que a todos pois nos van a implicar moi pouquiña cousa e poden significar pois un paso moi grande, un feito moi grande para todos esos nenos e nenas pois que están en unha situación máis vulnerable e que estas navidades pois tamén teñen o mesmo dereito que o resto a disfrutar pois da maxia e da ilusión que teñen pois neste caso os Reis Magos. A andaina contará coa colaboración dos Sachos nos Camiños, coa música de Suso Jalaico e cun gran final con paellas preparadas por profesionais. A cita será o 7 de decembro e as inscricións xa están abertas na Casa do Malecón, sede da Cruz Vermella de Ribeira.